Ola, boa tarde, boa noite xa. Pois como dixeron as regueifeiras, eu son Ruth. Esta daqui tamén é Ruth. Vou ser eu durante os próximos 15 minutos. Esta son eu o día que souben que ia ser nai. Janei medo. E non fun a única, O pai quedou así, quedou sen fala. Porque o conto é que, aínda que os dous tiñamos na cabeza ser pais, algún día non estaba nos nosos plans máis inminentes. E claro, levounos aínda un tempo a facernos a idea. Costounos, Levounos arredor de 9 meses. A pena foi que naquela altura aínda non se publicara este libro, o libro de Marga Tojo, Maternidade fora de catálogo, porque nos había ser de moita axuda, habíanos de poñer os pés no chan. Mais non o tiñamos. Entón, así como dun día para o outro, atopámonos cunha persoíña nova na casa que non facía o que nós pensábamos que facían os bebés, o que nós pensábamos, que era dormir. Esta non dormía, non había maneira, era imposible. Estábamos xa completamente desesperados e ergotados cando un día unha amiga entrou pola porta cun remedio infalible, cun produto milagre, cunha maravilla. Durme, meu meniño, durme, durmete, meu pequeniño, que teu pai ha de traerche da ribeira un paxariño, que teu pai ha de traerche da ribeira un paxariño. Non imaginades o que abenzoamos a min e a todas as persoas que fixeron aquel disco naquelas tardes de paz. Porque claro, agora a meniña dormía e nós estábamos moito máis tranquilos. Eu puiden recuperar un pouco de tempo para min, entre outras cousas, puiden ler. Dos libros que recordo daqueles días, hai dous que me foron de bastante axuda, que me axudaron a cambiar a perspectiva, e son estes dous, Como liberar o potencial do voso neno, de Daniela Valente, editado por Catro Ventos, e tamén A educación para un mundo novo, da propia María Montessori, editado esta vez por Calandraca. E facéndolle caso á doutora italiana e á súa recomendación de seguir o neno, de seguir a nena, nós tamén seguimos a nosa nena. E cando empezou a facer un pouquiño de caso, fomoslle achegando libros pequeniños, resistentes, que ela puidese manipular coas súas manciñas, que tivesen texturas, que tivesen lapelas. E atopamos moitos destes na editorial Enjaiolarte, na colección do Berce á Lúa de Calandraca e tamén na editorial Bahía. Libros con monicreques, libros con imaxes reais. O problema era cando íamos no coche. Cando íamos... non, aínda non chegamos ao coche. Cando ela empezou a facer xa, a seguir historias pequeniñas, sinxelas, pero xa unha historia. Aí gustabanlle moito os nanocos de Oco, tamén lle gustaban moito os libros da merenda de Urco, moitos dos acartonados de Calandraca e tamén as aventuras desta toupiña que dis que é o Mickey Mouse soviético, a toupiña de patas de peixe. E o que vos decía antes, o problema chegou cando íamos no coche. Claro, aí non podíamos ler. E pasábamoslo moi mal. A verdade é que o pasamos mal, tanto ela como a nós. E iso que facíamos aínda kilómetros no coche. Mais o tempo e os audiocontos de Galaxia foron arranxando as cousas. O día que a pequena fixo un aniño, ocorreu algo extraordinario. Porque teño que dicir que ata este momento, ou poida que ata o principio de todo, a idea que eu tiña da música infantil actual
era a que me chegaba a través da familia, a través das amizades que tiñan nenos, nenas pequenas, e tamén a que vía polas rúas, nos cartéis que anunciaban concertos, eran os cantajuegos. E a verdade é que a mí parecíame un pouco raro que evolucionase tan pouco o tema dende que eu era pequena, porque mesmo a roupa parecíame un chisco anacrónica. Mas non afondara máis no asunto ata aquel día, aquel primeiro aniversario, no que o padriño da pequena apareceu cun regalo revolucionario. Que non quer ir. Aí vai. Alegría, alegría, yes. Cantemos o nuevo, ser alegre todo día. Alegría. María Fumasa chegou ás nosas vidas para abrirnos as portas a un mundo fascinante de música infantil a erjalla. Porque detrás dela viñeron eses que viades aí, Mama Cabra, Pablo Díaz, Magín Blanco, Pacolas, Agramola Gominola, Pirilampo, Pitusa Semifusa, Paco Nojeiras, Papi e Mami, Armaimiñas, Mijallas, Trotaventos. Ainda hai máis, Golfiños, Orquestra Fantasma, Uxía Lambona, Almudena Janeiro, Xoán Curiel, Luís Vallecillo e todos estes e moitos outros podedelos atopar na radio Picariña da RTVJ e tamén na canle de YouTube de Son Árbore de Galaxia. Esta descuberta, esta gran descuberta, veu case parella a unha redescuberta. É que prácticamente desde que fomos pais démonos conta de que sabíamos unha chea de contos, unha chea de recitados, de cancións, de xogos que estaban aí no fondo da nosa memoria. E o máis curioso de todo, sendo o pai da Mariña, veciño de Manolo Maseda, e eu da comarca do Umia, a maioría deles eran os mesmos, con pequenas variacións, pero claramente eran os mesmos. Recordar eses contos, esas cancións, facíanos volver á nosa infancia por un momento e traíanos ás persoas que nos los aprenderan. E claro, iso facíanos moi felices. E a mí gustaríame que hoxe aquí volvésemos tamén por un momento á nosa infancia, que trouxésemos esa sensación de felicidade, esa emoción da que falaba tamén Manolo Maseda, porque estou segura de que en canto eu diga unhas palabras máxicas, todas as persoas que estamos aquí, todas, ides saber como continualas, cada unha á súa maneira, pero todas ides saber. Así que, se vos parece, eu vou dicir as palabras máxicas e vos continuádelas. Alto, non me deixedes quedar mal. Como vos saian, se é unha frase, se son dúas, que se escoite o barullo da diversidade, que iso é bo. Entón, vou dicir as palabras máxicas, vale? Moi alto, 1, 2, 3. Este queixo, queixolán. Bueno, moi ben, Pois este e moitos outros recitados podedes atopalos no portal web de Orella Pendella e tamén nos dous discos de Luís Prejo, Xogos Musicais e para cantar e bailar, que, por certo, están descatalogados polo peche de editorial, e a verdade é que é unha pena. Se hai algún editor por aquí, estaría xenial volver a telos. Ben, os contos, as historias, fóronos de moita axuda nestes últimos anos, sobre todo en momentos un pouquiño máis críticos, como puido ser o comezo do cole. Can Codrilo vai á escola, Llárede á escola, Unha manchea de bicos, Aburiño, Canto te quero profe, Primeira semana na escola de vacas, foron algúns dos títulos que lemos naqueles días previos ao primeiro comezo de curso. E outro momento crítico
chegou cando, xa lonxe daquel susto inicial, estábamos tan contentos coa nosa meniña que decidimos repetir. E claro, había que contar a ela, e non é fácil. Entón, para iso, utilizamos de novos libros, lemos varios da colección de Iago Uxía de Tambre, o volume dos bolechas da Biblioteca Básica que fala de como nacemos, Irmáns da editorial Algar, Un máis de Calandraca ou En Vigo de Xanecas. E o día que a pequeniña naceu, a maior quedou coa aboa. E na súa maleta, canda ao pixama, canda ao cepillo de dentes, metemos dúas cousas que nos pareceu que irían ser da axuda, sobre todo cando chegase a noite e estivese un pouquiño máis triste. Unha delas foi o libro das 3 curuxiñas de Calandraca, que fala dunha mamá curuxa que marcha do niño e despois volve. E a outra foi o boneco de Tatá, para que o apertase pola noite e tamén para que se fose practicando nos cuidados dun bebé. Os primeiros días nos que éramos xa 4, como a todo o mundo recibimos moitos agasallos. E de todos eles, houve un que nos encantou aos 4. A pequeniña ao principio non lle fixo moito caso, pero xa logo empezou a collerlle o justo. E foron 2 xogos de Brazolinda. A pequena, a boneca equilibrista, e a maior, a horta dos caracóis. Se non coñecedes Brazolinda xogos, recoméndovos que a busquedes. Xogos de mesa para toda a familia, dende moi pequerrechiños, con deseños preciosos e coas instruccións moi clariñas. E outro agasallo chegounos do programa Apego, que recibimos así, cos brazos abertos, porque ademais da caixiña, que está moi chula, co boneco do apego, trouxonos moitos momentos de felicidade en concertos, obradoiros, contacontos, e tamén un portal web con moita información de interese e moitos recursos. Últimamente, a nena maior empeza a estar interesada en libros de coñecemento, xa non só libros de contos, senón tamén libros de coñecemento. Imagino que está tratando de saber que pinta aquí, en que lugar ocupa neste mundo, neste universo. Entre os nosos libros de coñecemento favoritos están os inventarios ilustrados de Calandraca, varias coleccións da editorial Bahía, a colección O meu mundo de S.M. Xerme, o libro das aves e o libro dos peixes da mesa, e tamén o barallo das árbores na Galiza, da Escola da Semente, que, como xa se dixo por aquí, está a facer moito pola lingua. Ben, pois foi precisamente un destes días de atrás, que andaban ali as dúas a voltas cun libro de dinosauros, que a maior chamou por min e fixome unha pregunta que me deixou así medio a bailar. Díxome: eso, mamá, que son os cantajuevos? Así talmente. Eu ao principio preocupeime un pouco, dixen, carai, non sabe que son os cantajuevos. Pero inmediatamente puxenme moi contenta, porque despois de todo isto, despois de dúcias de concertos, despois de centos de músicas, despois de musicais como os de Educa Teatro, despois de pasar o Samaín con Uxía Lambona, Coitado, coitado, veñen a por ti. Que noite de Samaín. despois dos veráns con Xoán Curiel, Estamos no verán, xa non temos que estudar. E mira como brinco por fora do recinto, porque estamos no verán. despois de bailar con Baldomero e Pacolas, Baldomero, lero, lero, os teus cartos valen cero. Baldomero, lero, laro, vais pescar alo no faro. despois de tantos días espertando con golfiños, Bo día, bo día, bo día, bo día, bo día, bo día.
bo día, bo día, bo día, bo día, oh la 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 la, oh la la la. E despois de abrir a fiestra dos soños, Quero brincar todo o día, agora que sae o soliño, e andar a pincha carneiros pola costa do muiño. fun polo portátil e puxen no YouTube Cantajuegos. Collín un calquera, o primeiro que apareceu, que pensei que lle podería gustar ás dúas, e dei ao play. Hola niños y niñas, el 26 de febrero es el Día Mundial de las Enfermedades Raras. Y lo vamos a celebrar bailando. Así que vamos a aprendernos bien los movimientos de esta canción para bailarla ese día. Taza, tetera, cuchara, cucharón, plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor, salero, azucarero, batidora, olla express, taza, tetera, cuchara, cucharón, plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor, salero, azucarero, batidora, olla express. Non rematara o vídeo e nós xa andábamos a facer outras cousas por ali. Mais o problema foi que uns días despois a nena maior volveu onda a min cunha nova pregunta. E desta volta xa non me chistou tanto. Díxome: por que non podo ver a patrulla canina en galego? E non souben que contestar. Ao mellor é que non son eu a persoa que ten que contestar, ao mellor debera preguntarlle a outra persoa. Ou poida que teñamos que buscar a resposta entre todos e entre todas. Teremos que estar pendentes das tornas que vai tomando o audiovisual, do papel que vai xogar a internet en todo iso. E se cadra, como tamén xa se dixo aquí hoxe, tampouco é moi importante se a cadeliña Sky ou o cadeliño Chase falan con sotaque do Paraná. Sexa como sexa, de todos os recursos que vimos hoxe aquí, de todos, o máis importante somos nós, é a nosa presenza. Reivindiquémola, reclamemos o dereito que temos como pais e nais a pasar tempo coas nosas fillas. Non consintamos que sexa a internet, a televisión e, en definitiva, os mercados os que eduquen os nosos fillos. Acompañémolos neses primeiros anos, na infancia, porque, como xa dixo alguén, ese é o lugar onde van pasar o resto da súa vida. Moitas grazas, moi boa noite e visitádenos alí. Chao.